Pois o señor de Guindos fai trampa. Fai trampa porque apela á progresividade para justificar medidas que atentan contra un principio básico do Estado do Benestar, e que os servizos públicos deben de ser universais e gratuitos, e apela mencionando a necesidade de establecer un sistema de progresividade que conduce na práctica o copago dos servizos públicos, cando a progresividade hai que establecela no sistema impositivo, exixindo un maior esforzo fiscal a quen máis ten, exixindo un maior esforzo fiscal a rentas altas, para que a través do sistema impositivo se garantice a prestación pública universal e gratuita dos servizos públicos básicos como son o ensino e como son a sanidade. O señor de Guindos hoxe mesmo puxo o exemplo ridículo de que non é xusto de que o señor Botín, si vai a sanidade pública, pois esta sanidade pública sexa gratis. Confúndese o señor de Guindos. O señor de Guindos o que ten que exixir é que o señor Botín contribúa máis á facenda. E o señor de Guindos o que ten que facer é adoptar medidas para penalizar que a familia do señor Botín teña contas en Suiza. Eso que hai que facer. Polo tanto, unha maior progresividade no sistema fiscal, apostar por unha reforma integral do sistema impositivo que persiga e penalice realmente o fraude fiscal, que exixa un maior esforzo fiscal a rentas altas como o Bloque Nacionalista Galego sempre ten demandado, e con iso asegurar a prestación universal e gratuita dos servizos públicos. Non facer trampa como fai o señor de Guindos para preparar o terreo para un recorte na prestación universal e gratuita dos servizos públicos como que está preparando o Partido Popular nestes momentos.